os escapados dos que máis información temos, o Pandoiro, inda que, eso sí, a súa historia céntrase máis na parroquia Santa Xián. Escapado do que vos falará Sara. Si, Xavi. Antonio Fernández García, como ben dixeches, máis coñecido como Pandoiro, era residente da Ponte da Pedra, Vilachá, que o chamaron para facer o servizo militar, para logo poder acudir á guerra. Estivo loitando uns meses, pero chegou o día no que tivo medo e quixo regresar á casa, desertando. Estivo ali un tempo, pero chegou o día no que a Garda Civil petou a súa porta, pero este tivo a oportunidade de escapar por unha ventana. Logo do corrido, foi repetidas veces petar a casa da súa irmá María, pero sen resposta, xa que ela tamén tiña medo das represalias e dos chivatazos. Ao ver a situación, decidiu fuxir aos montes de Lagares, que ali había máis escapados como ele, en especial a cuarta agrupación. Pero como con eles non se topaba moi a gusto, decidiu fuxir, ele só aos montes Santa Xián. Ali foi avistado por varios veciños, polo que o coronel da Ponte da Pedra decidiu enviar a un garda civil encuberto para manterlo vixiado. A finais de agosto do 37, Olga, a miña bisaboa, como unha de moitas noites, foi buscar auga á fonte, pero de súpeto escoitou a dúas voces ao lonxe dicíndose unha ou outra que levarémola cativo. Ela, con o medo que tivo, decidiu non seguir cara á fonte para non ter que pasar por diante deles e foi a correr ata o prado do Bullón, en Santa Xián. Logo disto foi a correr ata a casa para contarle o que pasara a súa nai. A mañá seguinte, María contoulle aos veciños o que pasara, xa que ela tamén tiña medo ao estar sola na casa, debido a que o seu home Daniel estaba a loitar na guerra. Os veciños foron ata o cuartel da Ponte da Pedra para dar parte, pero unha vez ali, o coronel supo que aqueles dous homes tiñan que ser o Pandoiro e o garda civil que le enviara, polo que para non levar tal sospeitas, decidiu enviar dous gardas. Unha vez que chegaron ali, hubo unha disputa entre María e eles, xa que estes querían levar a nena ata o cuartel, e María negábase. Pouco despois, o garda encuberto levou á taberna de arriba ao Pandoiro, debido a que o coronel mandara rematar coa vida do Pandoiro, polo que o levou ata a taberna para emborrachalo. Unha vez que foi dormir a sesta, esta aproveitou para ir ata o xestal buscar reforzos. Cando foron a súa busca, atoparon dormido á sombra dun xesteiro, polo que sen sequera para despertalo pegaron un tiro de morte. Esa escena foi vista por Tomasa, a tía de Olga, que viña da feira da viña levar uns produtos que lle enviara a súa irmá María. Foi escoitada os seus choros foron escoitados polos gardas, polo que lle mandaron achegarse. Unha vez que se chegou, comezaron a interrogarlo, incluso chegando a extorsionala. A pesar de que todo o que ela dixo fora certo, os gardas non a creeron e decidiron a seguir ata a casa da súa irmá. Unha vez ali atoparon a María, Olga e Garrasio, o avó de Olga, botando no maízo. E ese día deu a casualidade de que Daniel fora de visita coa súa boina vermella. E ao ver os gardas discutindo coa súa familia, decidiu achegarse. Preguntar de que pasaba. Os gardas, ao ver ali ca boina, decidiron non facer máis preguntas e marchar. Esta boina era moi característica da xente que loitaba en grupos de loita como os carlistas. Xa sendo noite, levaron o cadáver a unha ribón, unha cova. Preguntaronlle ao pai de Olga se lle gustaban os zapatóns que levaran naquele momento o falecido. E dixo que sí, que porque non lle iban a gustar, pero que lle precisaban ao falecido. Pero ainda así estes insistiban, polo que sentiu a obriga de colleros. Logo enterraron o Pandoiro e os veciños foron obrigados a bailar en riba da súa tumba. Isto ocorreu o 24 de agosto de 1937 e ainda a día de hoxe non temos evidencia de que o cadáver fora cambiado de lugar.
Cambiando un pouco de tema, pero seguindo no Concello Moncero, e como vos mencionou por riba a miña compañeira Mina, temos moi presente o tema dos chivatazos. En Churío, como ela dixo, non era moi habitual, e no caso do Pandoiro non foi un chivatazo o que acabou coa súa vida. Mas sí que sabemos que un veciño falanxista do lugar do Candedo, na parroquia de Vilachá, axudaba moito a Garda Civil a pillar estes escapados. Chamábase Leoncio Vilachá e Sara nos presentará a súa historia. Sí, Leoncio foi unha casa moi rica do lugar do Candedo, na parroquia de Vilachá, que ao estar a Guerra Civil, el, como a maioría dos veciños de Vilachá e Queixeiro, fíxose falanxista. E a súa situación favoreceu a que pudese manter unha capital con varios criados. Todos os veciños lle tiñan un especial medo, xa que ia repartindo malías polas casas, motivo polo que coñecían como León. Unha noite foron petar a súa porta. O noso informante pensa que debeu ser un escapado, pero que sí que se sabe que esta persoa leva a intención de matarlo, polo que ia armado con fulciño. Cando Leoncio abriu a porta e veu como esta persoa levantaba a arma, tivo reflexos e puxo a súa man, polo que tan só lle desgarraron as extremidades sen que chegara a perdera. Co medo, decidiu escapar ata Ferrol. El só, pero pouco despois tamén o faría a súa familia. Ali, gracias ás súas ideoloxías, foi axudado polos veciños ferrolanos a montar unha casa e un bar chamado Café Rubalcaba, na calle Rubalcaba, onde a xente rica se xuntaba para xogar xogos tradicionais, como as cartas ou o dominó. Máis tarde, entablou amizade con varios clientes de alto poder económico, motivo polo que puido meter a un dos seus dos fillos na principal rede hidroeléctrica de España daqueles momentos, polo que a familia tivo que trasladarse a Madrid, onde Leoncio pasou os últimos anos da súa vida. O termo os chivatazos non ia só de cara destes veciños falanxistas aos gardas, senón que tamén chegaban de parte dos curas e dende a igrexa. Temos recollidos o caso de 4 curas nos nosos concellos que facían listas cos nomes destes escapados para axudar a Garda Civil. Son os casos das parroquias de Berís, Taboada, Xestoso e Sanfiz. Iso sí, a parroquia Sanfiz non vai ser presentada, presentarán vos os outros 3, pero calquer tipo de información que queirades da parroquia Sanfiz podela obter na revista que se vai entregar ao final das súas mãos. Sen máis dilación, deixo-vos con Xander Nuno e Mira que vos presentarán estes curas. Sí, como ben dixo Xavi, na zona que nos estudamos coñecimos ata 4 casos no que os párrocos abusaban do seu poder para facer listas e fusilar a persoas que ian contra o réxime ou entre outras. Eu vou falar de Andrés Díaz, cura da parroquia do Val de Xestoso durante o comezo da guerra, no 1936. Grazas ás entrevistas realizadas por Elisa, que tamén estudou os casos de represión na nosa zona, sabemos que non é unha sola versión, pero a máis verosímil di que este cura tiña unha lista con persoas que non iban á misa, que ian contra o réxime ou que simplemente non tiñan unha boa relación co párroco. Esta defende que a lista foi descoberta por un grupo de fregueses ao escoitar unha conversa privada do cura sobre esta, e que rapidamente alertaron a toda a parroquia, poñéndose de acordo para tachalo de roxo, de malversación de cartas veciñais e da pertenencia de armas. Unha persoa que non podemos pasar por riba é Ángel González, un persoeiro que a esta familia añeirada e con moitos contactos. El é mencionado por prácticamente todos os entrevistados, polo que sabemos que tiña importancia no asesinato do párroco. E isto volvese ainda máis creíble ao saber que tiña entre 1 e 3 fillos na lista. Finalmente, el foi trasladado ao cuartel da Garda Civil de Pontedeume, onde pasou entre 2 e 3 días no calabozo, antes de ser pasado a Barallobre o 6 de outubro de ese mismo ano. Ainda a día de hoxe existe unha placa en conmemoración deste caso único en Galicia, onde o réxime matou a un párroco. Tamén coñecemos o caso de don Aurelio Rocas Enciso, que foi o párroco de Berís durante os primeiros anos da ditadura franquista. El tamén estaba facendo unha lista na que tiñan aproximadamente 18 nomes de veciños de Lixoa. A súa intención era darlle a Garda Civil, pero creese que antes de que isto pasara ya ensinou a un funcionario do Concello de Lixoa para que el mesmo falase cos gardas. Porén, o funcionario coñecía moita da xente da lista e
Defendeunos dicindo que estaban sendo acusados de maneira injusta. O cura, ao saber que non contaba co apoio do funcionario e que probablemente lle contase aos veciños, comezou a ter medo. E supostamente, esta situación de medo e angustia provocoulle un ataque ao corazón, que lle supuxo a morte. A pesar de que a lista non se fixo pública, ainda houve guardas que pasaron polas casas destas persoas preguntando por elas. E cando isto ocorría, non lles quedaba outra que marchar durante uns días ata que a situación se calmase. Eu vou falar de don Domingo Antonio Fernández Pérez. Pasou a ser cura de Taboada tras o remate da Guerra Civil. Dende 1940 exerceu na parroquia un control autoritario, vixiando ideolóxicamente a poboación, obrigando a asistir a misa e forzando aos veciños a traballar para ele, ademais de darlle bens e servizos, como puido ser a adquisición dunha égua de pura raza ou a dunha vaca para abastecer a súa casa de leite. O 6 de xullo de 1947, este cura acudía na súa égua a Grandal, parroquia de Vilarmaior. Pasando por un monte próximo ao lugar da Veiga, concello de Pontedeume, cruzouse cuns guerrilleiros. Estes feriron ao cabalo para que non pudese escapar e despois asasinaron a tiros ao cura. Os veciños de Grandal, ao ver que o cura non aparecía, decidiron dar parte á Garda Civil, os cales o atoparon máis tarde. Ali viron que os guerrilleiros deixaron no corpo do cura unha nota reivindicativa que atribuía a acción ao exército guerrilleiro de Galicia, ademais dun exemplar do mundo obrero. Tras isto, desenvolveuse na parroquia unha dura represión, impulsada pola irmá do cura, contra calquer colaborador sospeitoso dos guerrilleiros. Foi así o caso de Pedro Rico Rodeiro e Constantino López Marcos. Tan só un pouco máis dun mes do asasinato do cura, o 15 de agosto de 1947, foron levados a pasear. A Constantino collerono mentre voltaba a súa casa de noite, da festa da Taboada, e a Pedro o colleron irrumpindo na súa casa. Ambos os dous foron levados ás Fragas do Ebro, ali torturados e asasinados. E 4 meses despois, os seus cadáveres foron atopados polas súas familias, os cales, aínda por riba, tiveron que enterralos detrás do cemiterio de Taboada e de noite, xa que tiñan medo as autoridades.